Os autores das 4 tapas premiadas, unha por cada concello, recolleron esta mañá o seu diploma como gañadores do concurso Máis que Tapas da Arousa Norte, e que tan só con oír o nome de cada unha das creacións culinarias enténdese por que foron distinguidas polos clientes. E chamamos a tapa mexillóns, puxémoslle da Arousa porque con respecto a Arousa Norte, en 3 breves. E consisteu en que era un mexillón a vinagreta sobre unha cama de patata con tomate á plancha e levaba unha salsa de alioli por riba. Fixemos unha sopa tailandesa acompañado unhas brochetas marinadas en Tailandia, marinase moito con cacahuete, con especies. Nós, aproveitando a época da castaña, marinámoslo en castaña e tal, e fixamos unha tapiña que tuvo bastante aceptación. Un canoli recheo, un canoli salgado de fariña de millo, recheo de un biscoito de mexillón, e levaba unhas ameixas á mariñeira, pero feitas en pasta de xenxibre. Van berenjenas miel con mezclado con sardina marinada. Ademais deste recoñecemento, os premiados poderán participar nun espazo de show cooking que se desenvolverá no Festival da Luz en Boimorto o próximo ano. Tamén os clientes tiveron premio, posto que se repartiron 100 de entradas para un concerto exclusivo que terá lugar en Boiro o 28 de decembro. Ese concerto vai ser un domingo ás 8 da tarde, para que poidan participar tamén os hosteleros, que xa é un horario, máis é un día un pouco máis relaxado para eles, e será o 28 de decembro deste mes. E será a artista argentina, Georgelina Piana, será un concerto en plan club para estar sentado para disfrutar, un concerto de tango. O balance desta edición, na que se introduciu un novo formato, foi do máis positivo. O feito de celebralo un fin de semana en cada concello supuxo un gran aumento de locais participantes, de 16 a 36, cunha media de 1.300 tapas vendidas en cada municipio. Ademais, por primeira vez participaron 2 bodegas da comarca, Entre Ríos e Saborido, para promocionar os viños da indicación xeográfica protexida Terras do Barbanceiria.